En Vigo, unha muller de 58 anos faleceu electrocutada na súa casa. Sucedeu na parroquia de Saiáns. Os primeiros datos apuntan a que estaba limpando cando, por motivos que se descoñecen, tocou o sistema eléctrico do pozo, causándolle a morte prácticamente ao momento. E foi ali onde estaba quitando pedras e eso, na zona esa onde tiñan o pozo. E debeu de caer, dar un rebalón ou algo, foiselle a tapa, unha fatalidade. A autopsia terá que determinar as causas da morte dun home de 76 anos nunha praia de Pollo. Estaba bañándose coa súa muller. Cando ela volveu para a area, viu que o agora falecido non a seguía. Con a axuda de outros bañistas, sacarono do mar e intentaron reanimalo. Despois, seguiu un equipo do 061, pero non puideron facer nada por salvalo. Ola, boa tarde, xoves 9 de xullo. Aquí comeza o Galicia Noticias. Un mozo resultou ferido en Lugo pola explosión dunha bombona de gas na súa casa. O accidente tivo lugar mentres cociñaba. O estourido provocoulle queimaduras importantes. Tamén quedou moi danada a vivenda afectada. Alertábanos o 112 de que había unha acumulación de gas ou un forte olor a gas e que escoitaran un estoupido que podía ser compatible con a explosión. Dende o servicio desplazouse unha dotación ata o lugar. Ali viuse que había unha persona ferida con queimaduras. Herba seca, pacas de herba seca. Estaba todo hasta arriba. De feito, cando prenderon as chamas, salía o lume por arriba. De feito, pódese ver como están as uralistas, todas estalladas. Incendio nunha explotación gandeira de Boqueixón. O lume comezou nunha palleira chea de rolos de erva seca. Os traballos de extinción están sendo aínda agora moi laboriosos por tratarse dun material extremadamente inflamable. Iso si, non hai persoas nin animais feridos. O Festival Internacional do Mundo Celta de Ortigueira xa está preparado para recibir miles de asistentes. É unha cita declarada de interese turístico internacional e considerada un dos principais referentes da música folk e da cultura celta en Europa. Xa máis alá das actuacións de grupos consolidados procedentes de Escocia, o Canadá ou os Estados Unidos, o festival mantén unha firme aposta polos novos talentos. Este ano cambiamos algunhas cousas de localización, el tema do escenario, potenciamos a carpa que chamamos a Vira Celta con concertos todo o día, é dicir, seguimos avanzando para non quedar moi cómodos e seguir innovando para manter o festival o máis alto posible. Envían a prisión o acusado de agredir un veciño de Santiago cando paseaba pola contorna do río Sarela. Presuntamente atacouno cunha pedra na cabeza en varias ocasións. Imputanlle un delito de tentativa de homicidio. O ferido continúa hospitalizado, recuperándose das graves feridas que sufriu. Tamén en Santiago a Policía Nacional investiga un presunto asalto violento a unha octoxenaria. Supostamente os ladróns abordárona no caixeiro na zona do Ensanche. Despois meterona nun coche, roubaronlle o bolso e entraron na súa casa. Levaron principalmente xoias. A familia da vítima sospeita que os asaltantes puideron empregar algunha substancia para drogala e poder facerse co botín. Na zona os veciños relacionan este suceso con outros episodios de inseguridade rexistrados nos últimos meses. Unha muller de 58 anos faleceu electrocutada na súa casa, na parroquia viguesa de Saiáns. Os primeiros datos apuntan a que estaba limpando cando, por motivos que se descoñecen, tocou o sistema eléctrico do pozo. Os veciños da parroquia viguesa de Saiáns aínda están en shock tras a morte electrocutada dunha veciña de 58 anos. Os primeiros datos apuntan que a muller estaba soa na casa facendo labores de limpeza cando caeu nun pozo e tocou o botón do sistema eléctrico recibindo unha descarga que lle provocou a morte. Os veciños correron a auxiliala, non sen dificultade, conseguiron sacala e trataron de reanimala mentres chegaba a ambulancia. Chamaron á casa e dicíndonos que había fallecido, que había tido un accidente. E foi ali onde estaba quitando pedras e eso, na zona esa onde tiñan o pozo. E debeu de caer, dar un rebalón ou algo, foiselle a tapa, unha fatalidade. Viñeron despois a ambulancia, me parece, a recuperaron un pouco, pero volveuselle a quedar. Algunhas testemuñas apuntan que a muller estaba empregando unha mangueira limpando as escaleiras instantes antes do suceso, cando se puido achegar o grupo de presión do pozo. Os servizos de emerxencias desplazados ao lugar trataron de reanimala durante máis dunha hora sen éxito.
E a autopsia vai ter que determinar as causas da morte dun home de 76 anos nunha praia de Pollo. A voz de alarma deuse onte ás 8:10 da tarde, xusto 10 minutos despois de que marcharan os socorristas. As autoridades fan un chamamento á prudencia porque no que vai de ano morreron afogadas en Galicia máis de 30 persoas. O home de 76 anos estaba bañándose coa súa muller. Cando ela volveu para a área, viu que o home non a seguía. Con a axuda de outros bañistas, sacaron do mar e tentaron reanimalo. Despois, seguiu un equipo do 061, pero non puideron facer nada por salvalo. A autopsia determinará se sufriu algunha indisposición na auga. O 112 Galicia recibiu aviso ás 8:10 da tarde. Os socorristas marcharan xusto 10 minutos antes. Rematan o horario de vigilancia ás 8. Os veciños creen que deberían seguir máis horas. Polo menos 2 horas, tarde da noite. Hai xente que marcha daqui cando xa anochece. E a horario da noite é día prácticamente. Deberían estar un pouco máis. O mínimo lo posible a las 11, 10, porque hay personas que duran aquí hasta las 10:30 tomando el sol o compartiendo con su familia y tal. Y pues para mí los horarios están muy malos. A praia de Cabeceira é unha das 3 de Pollo que ten bandeira azul e dispón de todos os servizos. No suceso de onte, incluso se usou un desfibrilador que había na caseta de socorrismo. É unha praia tranquila e sen ondas, pero a Protección Civil de Pollo fai un chamamento a evitar un exceso de confianza, e máis cando non están os socorristas. Que cuando no están, pues tienes que extremar. Lógicamente, volvemos a un poco a lo que decíamos, el sentido común, el confiarme, el que ya conozco la playa, el que ya conozco el mar, eso es un error que cometemos todos y que es verdad que teníamos que estar un poco más alerta, sí, es verdad. Desde xaneiro ata primeiros de xullo, Galicia levaba registradas 32 mortes por afogamento e a segunda autonomía con máis falecidos, só por detrás de Andalucía. O perfil máis habitual dos afogados nas praias adoita ser, segundo a Federación Española de Socorrismo, un varón de máis de 65 anos. Un mozo de Lugo sufriu varias queimaduras despois de que explotase a bombona de gas que tiña na cociña. O rapaz estaba cociñando cando se produciu esta deflagración. Ao final, todo quedou nun susto e a onda expansiva só provocou danos na súa vivenda. O suceso, iso sí, causou algunha gran alarma no edificio. Foi a hora de comer, polo que había xente nos pisos do edificio. Escoitouse un gran destrondo e tras el o cheiro a gas. Alertábanos o 112 de que había unha acumulación de gas ou un forte olor a gas e que escoitaran un estoupido que podía ser compatible con unha explosión. Dende o servicio desplazouse unha dotación ata o lugar, ali viuse que había unha persona ferida con queimaduras. O ferido é o único inquilino da vivenda. Estaba cociñando cando se produciu a deflagración. Trasladaron ao hospital mentres os bombeiros revisaban o resto do edificio. Valorar a ver se había máis fugas ou incluso ver se había unha acumulación de gas que non puderamos ver. Fixéronse medicións con explosímetro e viuse que estaba todo correcto. A explosión só afectou a cociña do piso, pero os veciños do edificio levaron un bo susto. No barrio só se decataron do sucedido pola presenza da policía e bombeiros. Menudo susto. Bueno, sí. Pero bueno, os bombeiros dixo que vou mirar o gas, que era todo o gas, non sei que lle pasou. Unha fuga de gas. Unha fuga de gas. Si, solamente vin os bomberos e a policía nada máis. No. Eu entereime que meu fillo díxome que chegou, que vira a policía científica, que estuveran aí nese edificio, pero non vi nada, nin escoitei nada, nin... Toda apunta a que a explosión se debeu a deficiencias na instalación. Casos están ainda por determinar, o que aparenta é que a instalación non estaba en moi bon uso, que tamén desde aquí faz esa recomendación de que que a xente que teña instalacións de gas, pois que faga as revisións pertinentes para que non pasen estas cousas. É importante revisar que non haxa fugas e levar ao día o mantemento de gomas e válvulas. Veciños do Concello de Boiro están fartos dos problemas coa presión da auga dende que comezou o verán. No lugar de Triñáns a situación é máis grave, xa que segundo denuncian quedan sen auga da traída a partir das 8 da tarde. Escuitámolos nuns minutos aquí no Galicia Noticias. Nin unha gota que ia por o grifo. É moi triste, levamos anos así. E cada vez é peor, porque o pueblo aumenta. E non hai solución ninguna. Sale moi despacio e sale unha cantidad mínima, non sale unha cantidad na que te poidas, por exemplo, duchar perfectamente.
2 semanas despois do pedrazo caído polo San Xoán, moitos dos prexudicados seguen sufrindo as consecuencias dos danos. Desta volta falámosles dos gandeiros de Oza Cesuras que tiveron graves desperfectos nas cortes onde dormen os seus animais. Si, é un exemplo, atopámolo nesta corte. Se se fixan, trala intensa sarabiada do día de San Xoán, o teito parece un coador. Agora, os propietarios din estar preocupados polas precipitacións anunciadas para este sábado, porque din que se a chuvia cae no interior, os danos poden ser aínda moito máis graves. Con todo, para a recuperación das explotacións afectadas, o Concello de aquí de Oza Cesuras ofrécelles aos gandeiros axudas dun máximo de 2.000 euros por granxa. Está todo furado, a maior parte, pouco se salvou. Pouco se salvou, algunha orelita polo medio, pero o resto está todo. As explotacións, os tellados, caeron abaixo. Verónica ri por non chorar e, igual que a ela, outros moitos gandeiros de Oza Cesuras. Aquí o pedrazo do día de San Xoán causou importantes estragos nas súas explotacións. Pódese ver os efectos que causou, sobre todo nos tellados, tanto da casa como das cuadras. Palleiras, furou no seu uralita. Uns danos que, en algún caso, superan os 20.000 euros. Sobre 20.000, 20 e pico mil, dependendo todo o que cambiamos, porque a parte da zona das vacas, a zona dos becerros, almacén e demais, tamén está afectado. Agora, para paliar os desperfectos da sarabiada que afectou tanto a cortes como a cultivos, o Concello de Oza Cesuras puxo en marcha unha liña de axudas extraordinarias destinadas aos gandeiros. Terán un importe máximo de 2.000 euros por explotación. Calquera cousa que veña é ben recibida. Os danos son moi grandes e, bueno, unha axudiña pois non ven mal. Os 2.000 euros, a verdad, non chegan. Axudan, pero tampouco é que nos cheguen para todo. Pero, bueno, agradecese de todas maneiras a axuda. Entrementres, temen polas chuvias que, segundo as previsións, non tardarán en chegar. Verónica, por exemplo, ten máis de 80 vacas e di que serán as grandes prexudicadas. Prexudicadas completas. Calquera cousa, ahora, mentre non se dé arreglado e cambiado, o que choiva, cae nelas. Estropeando comida, estropeando camas, estropeando todo. E agora parece ser que chove para a semana que ven, e a ver, supoño que nos caerá auga dentro, porque hasta non temos moito que nos veña a reparar nestes momentos. Malia a súa preocupación pola magnitude dos danos, manteñen a esperanza. Confían en que a suministración dos materiais e a disponibilidade de man de obra permitan acelerar os traballos de reparación canto antes. En Boqueixón, o lume cebouse co almacén de erva seca dunha explotación gandeira. O incendio foi fácil de controlar, pero quedan horas de traballo por diante ata dalo por extinguido. Por lo menos os animais non estaban preto. Quedaron sen nada, as lapas devoraron a erva seca que acabarán de gardar onte mesmo, o alimento das puchas para 6 meses. Aquí tiñan silo, nos outros dous, tiñan vacas de erva seca. Estaba todo hasta arriba. De feito, cando prenderon as chamas, salía o lume pola arriba. De feito, pódese ver como están as uralistas, todas estalladas. Pudo ser algunha paca que estaba, que fermentou, que puidese ter algo de humidade e iso combinado co calor, pois foi o que puido producir este incendio. Empezou a arder cedo a voz de alarma de un veciño que pasou por diante co coche, pero xa era demasiado tarde. Como era erva seca, pois arde moi rápido. Cando chegamos aquí, estaba ardendo con bastante virulencia, pero xa estaban os donos da explotación regando e apagando no lume. Incendio fácil de controlar, pero moi difícil de extinguir. Estuvo controlado xa casi desde o principio, pero as labores de extinción van a levar posiblemente todo o día. Complicado, de moito tempo para traballalo e todo o demais, non? A maquinaria agrícola que temos e mesmo os propietarios son os que están a facer o desescombro todo das pacas que están aí no interior, desabastecendo e desalimentando o que é o incendio, non? Quedan por diante horas e horas de traballo nas que a maquinaria da propia explotación está sendo fundamental. Agora están sacando todas as pacas para esta finca de millo e nada, están as tratando de estender porque seguen ardendo. É como sigue ardendo por alá abaixo, que fume. E teñen que seguir botando auga porque sigue ardendo. Non se ve chama, pero hai fume que arde. Con todo toca andar continuo porque o lume deixou moi tocada a estrutura da nave.
Unha zona aí un poquinho algo máis defectuosa, complicada, pero bueno, estamos protexendo para que os propios agrícolas non teñan correr un risco de caída. As perdas son moi grandes, pero consola que nin o lume nin o fume lle afectaron a granxa onde están os animais, viron ao lonxe. A prealerta por seca da que vimos falando nos últimos días chega aos municipios coruñeses de Arteixo e Culleredo. A Oficina Técnica da Seca tomou esta medida ante a escaseza de agua moderada. Recoméndanlle reducir ao máximo os consumos que non sexan esenciais, como o baldeo de rúas, rega de parques e xardíns públicos e máis o uso das duchas nas praias. Tamén se lles pide que incrementen a frecuencia do control dos indicadores de consumo e actualizar de xeito coordinado a información sobre a evolución dos caudais. Pois en Boiro, veciños de varios núcleos queixanse de problemas coa presión da auga dende que comezou o verán. No lugar de Triñáns a situación é máis grave, xa que, segundo denuncian, quedan sen auga da traída a determinadas horas. Piden solucións urxentes, xa que temen que a situación empeore cando cheguen os veraneantes. Nin unha pinga de auga a partir do serán. Esta escena repítese na casa de Alba dende o mes de xuño. O problema é que quedamos literalmente sin auga de 8:30 a 12 da noite, máis ou menos, todos os días do verán. E isto, eu estou nunha zona medianamente llana, se sigues costa arriba, todas as casas de aí, todas teñen problema. E non todo o mundo ten un pozo con auga. Acumula caldeiros de auga no cuarto de baño e na cociña e vese obrigada a fregar a louza ou poñer a lavadora antes de que se peche a billa. Para poder asearse ou regresar do traballo, aquí improvisaron esta ducha. Enchen o depósito pola mañá coa mangueira e así poden asearse pola tarde ou pola noite. E todo o julio e todo agosto nos queda aínda. É unha pena, é moi triste. Dicir nestes tempos que estamos é que non teñamos agua. Un servicio mínimo que estamos pagando. Piden solucións inmediatas porque temen que o problema vai a máis canto máis xente chegue a Boiro polo verán. Desde o Concello non poñen ninguna medida, non nos din se é que teñen que cambiar a tubaxe, non nos din se é un problema de bombeo, pero é que é rarísimo porque cando polo día temos auga durante todo o día, chega a esa hora e non hai auga. Te levamos anos así. É cada vez é peor, porque o pueblo aumenta. Dende Cabo de Cruz tamén chegan queixas de algúns veciños pola baixa presión da auga. Sale moi despacio e sale unha cantidad mínima, non sale unha cantidad na que te poidas, por exemplo, duchar perfectamente. A 7, 8 da tarde que todo o mundo sale da playa, todo o mundo se ducha, ves? Aí notas un pouquinho baixa, pero bueno, non afecta a nada. Eu, se por exemplo, salía má agua verde, porque non cortaron a auga, e salía ao principio verde, e depois empezou a aclarar, pero a conta gotas. No Concello confirman que non se trata dun problema de abastecemento, senón de cambios na presión da auga cando se producen picos elevados de consumo. Din que están a buscar solucións para evitar que se repitan, sobre todo nas partes máis altas do Concello, onde chegan a quedar sen subministración en momentos puntuais. Imos falarlles agora dos últimos representantes dun oficio en extinción e son os únicos tanto polo xeito de facer como pola antigüidade da empresa. Falamos dos artesáns campaneiros de Arcos da Condesa, en Caldas. Hoxe acompañámolos no momento máis especial do ano, o da fundición. O Fuminados ao Campo anuncia unha mañá especial en Arcos da Condesa. Indica que van fundir bronce para facer campás. Son os últimos artesáns que resisten neste oficio e levan 4 séculos aquí creando patrimonio. Levo casi 1.600 campás do seu campo catalogadas. As campanas de Bastavales, que foron cantadas por Rosalía. Poderíamos dicir tamén unha das campás de Ann Jones, cantadas por Pondal. Todas dende 1600 feitas co mesmo proceso artesanal. Forno de leña, moldes de barro, cobre e estaño. E meses de traballo no deseño para que a campa soe perfecta. Esa campana para que vibre no medio ten 1 centímetro, esa mesma campana, abaixo para aguantar o golpe ten 5, arriba todas esas dimensións e todas esas medidas é o que che dan a sonoridade da campana, máis unha boa aleación, claro. Hoxe funden 1.200 kilos de bronce para 7 campás. Os moldes están enterrados baixo capas e capas de area para que logo a refríen pouco a pouco. A espera de ter lista a coada, a tensión é máxima. Hai varias cousas que nunca fallan, pero poden fallar, que hai que estar moi atentos. Primeiro, que o metal este ben fundido, que o forno non me perda a temperatura, estar controlando a temperatura ao forno, a canle por onde van encher os moldes ben limpa, pois temos uns taponciños de pau que sempre pode atascar algo por calquera cousa. Tens que estar atendendo varias cousas
que non é que sexa moi complicadas, pero non te podes despistar. E chega o momento da maxia. Me van a caer as lágrimas seguro. Isto é, vamos, o máximo, de verdad. La primera vez que veo cómo se hace la fundición y es un tema que hay que verlo una vez en la vida. É a única fábrica que hai en Europa que fana desta maneira tan rústica. Enchen os moldes en 2 minutos que deciden o traballo e os proxectos de moito atrás. Levamos esperando ano e medio. Agora vamos a esperar que salga do forno que este preparada para despois colocala. Ese día pois teremos que facer unha festa. E os campaneiros xa celebran hoxe. Agora sí, agora xa estou tranquilo, xa pareceme que saiu todo ben, entonces pois quedei tranquilo. Viva os campaneiros. A Vila de Ortigueira convértese estes días en referente musical. Celébrase unha nova edición de todo un clásico, o Festival Internacional do Mundo Celto. Demetrio, contanos. Todo un clásico, moi ben, decías agora mesmo, pouco a pouco as rúas desta vila de Ortigueira vanse xa tinguindo das cores, do ambiente e sobre todo da música que soa xa por as diferentes zonas de Ortigueira. Arrancaba onte esta nova edición do Festival da Música Celta, onde convirten a Ortigueira no centro mundial deste tipo de música. Grupos procedentes de diferentes puntos de España, tamén de Europa, tamén de Quebec e de Estados Unidos daránse cita ao longo destes días ata o próximo domingo. E milleiros de persoas acudirán dende hoxe, porque será hoxe ás 8 da tarde cando se inaugure oficialmente unha nova cita, un clásico, o Festival da Música Celta de Ortigueira. O Festival Internacional do Mundo Celta é un dos referentes mundiais do folk e isto reflítese no seu programa musical. E, por exemplo, de noites tocan os irlandeses de Lunasa, están tamén os bretones de Nun, logo tocan tenemos a final del concurso Runas de Novos Valores, que bueno, que hai un montón de grupos de toda Europa, e logo pues, tamén temos bandas de gaitas tradicionais do Concello, de agrupaciones culturais, e así estamos hasta o domingo con un montón de actividades e de concertos. As actividades desenvólvense en varios escenarios. Inclúen música nas rúas, obradoiros, exposicións ou apertura da vida celta. Un amplo programa que atrae milleiros de visitantes a Ortigueira. La musical, encantada de la musical, bailar y encontrar mucho alegría de la gente. El festival es venir a pasárselo bien sin molestar. Yo lo definiría así. Una maravilla. Lo primero que, bueno, los grupos que traéis son buenos, es de música tradicional. Yo huyo un poco de la estética de la percusión de alta tensión, escocés y todo esto, y aquí estoy como, vamos, encantado. É un festival tradicional, pero nesta edición hai algunha novidade. Este ano cambiamos algunhas cousas de localización, el tema do escenario, potenciamos a carpa que chamamos a Vila Celta con concertos todo o día, é dicir, e seguimos avanzando para non quedarnos moi cómodos e seguir innovando para manter o festival o máis alto posible. Todo un reto para unha cita declarada de interese turístico internacional. Outra importante cita coa música, o Festival Portamérica, comeza hoxe no Concello Pontevedrés de Portas. O cartel deste xoves inclúe as actuacións da Moevo, Hey Kid, Marina Reche, Fillas de Casandra, Rigoberta Bandini, The Rapans e Niña Polaca. Así comeza un festival de 3 días de duración, o que está previsto que asistan cada xornada a alrededor de 20.000 persoas. Por certo que falando de festivais intentaron roubar no recinto do Resurrection Fest en Viveiro cando desmontaban tras a celebración do evento. A policía cree que por lo menos unhas 20 persoas participaron no asalto. 10 deles foron detidos, aproveitaron as horas posteriores ao remate do festival para coarse cando xa empezaran a traballar os operarios que se encargan da súa desmontaxe. Intentaron pasar desapercibidos entre este persoal, pero saíulles mal. Buscaban, sobre todo, a bebida que quedaba aínda nos bares que hai dentro do recinto. Ían con furgonetas, algunhas delas xa as tiñan cargadas con mercadoría. A policía interveu artigos valorados nuns 3.000 euros. Hai aberta unha investigación e non se desbotan novas detencións.
E hoxe comeza a campaña de Bran da Unidade de Cabalería da Policía Nacional en Galicia. Os axentes da Cabalo patrullan os montes para velar pola seguridade do Camiño de Santiago e así tamén previr incendios. Un grupo de 6 cabalos e 20 axentes despréganse polos montes durante eses meses. Fan labores preventivos e de detección temperá. A mobilidade dos cabalos permítelles chegar a puntos de difícil acceso. Teñen 2 cometidos principais, o que falábamos, o da prevención de incendios forestais, e tamén garantir a seguridade nos distintos camiños a Santiago, ofrecendo asistencia directa aos peregrinos. A coincidencia das obras de mellora en varias rúas do centro de Ourense está provocando certo caos circulatorio en determinadas zonas. Hai dificultade tamén para acceder a garaxes e negocios, molestias que os afectados levan con paciencia, din, e resignación, pero agardando que rematen a xiña. Non é doado transitar estes días por numerosas rúas da cidade das Burgas. As obras de reforma, humanización e renovación de pavimento cortan as rúas e trastocan a vida de residentes e transeúntes. O peche da rúa Bedolla obriga a facer manobras aos taxistas. Mientras non reparen, temos que nos adaptar a todo o que temos. A ver, molestia, entre comillas, claro que é para non ser pos clientes, pero de momento temos que adaptarnos ao que temos. Sí, pero es que está todo res, amigo. Non hai por onde circular. É moi complexo. En Penatrevinca, a aparición dunha enorme fochanca provocou o levantamento e a posterior reforma dun treito da rúa. Mellorouse a beira rúa e humanizouse a contorna. Así que os veciños perdoan os atrancos que levan meses soportando. Sempre hai molestias, normal, cando hai unhas obras, pero bueno, pero merece la pena, todo arregladito, logo se va a pintar, bancos, con respaldo, moi bien, estamos moi contentos. Bueno, as obras hai que pasalas, se temos obras na casa tamén hai que pasalas. Estamos moi contentos, además puseron aquí banquiños, se te queres sentar, ao fresco, maravilloso. Baixa para máis dun ano que a Avenida de Portugal semella un campo de trincheiras. Logo de algúns atrancos, a obra por fin avanza e hai treitos case rematados, en que xa se está acometendo o asfaltado. Aínda así, permanece restringido o tráfico e continúan as dificultades para acceder a garaxes e vivendas. Aquí el garaje está varios días ya que no puede sacar el coche. E hai negocios que tuvieron que cerrar uns días porque teñan que pavimentar a acera e a facer todo. A xente está un pouco molesta, pero bueno, ahora xa estás afeito. Que onte se podía pasar por aí e hoxe xa non se podía. Mañá noite sí, este é que levamos un ano e pico que non hai donde poñer un coche 5 minutos. Sempre me adaptaron moi ben os obreros e todo, me adaptaron ben as entradas e todo, moi ben, moi contento. Vai quedar ben entón isto? Eu creo que sí. Ojalá que terminen pronto, pero eu creo que vai quedar ben. A renovación do firme nas rúas Vicente Risco e Emilia Pardo Bazán completa o plan de obras do Concello previsto para esta semana no centro urbano. O tranvía de Vigo marcou a toda unha xeración de vigueses. Moitos lembran aínda as súas liñas e os vehículos como o mítico Siboney. 58 anos despois aínda quedan pequenas lembranzas del. As dúas estacións de Coruxo e a de Canido. Máis de 100 anos ten esta icónica edificación que todos os que circulamos entre Vigo e Baiona coñecemos. O tranvía deixou de funcionar en 1968, pero para a xente que o empregaba segue tendo un gran valor sentimental. No barrio de Canido, en San Miguel de Oia, loitan para que o edificio permaneza e se restaure porque parte da súa historia, tal e como se fixo coa de Coruxo. A historia da estación é importante para a cidade de Vigo, porque o tranvía unía hasta Baiona, chegaba tamén hasta Porriño, e as estacións, aparte de ser moi bonitas, eu considero que son patrimonio histórico da cidade. Para Carmen Romero é xa unha cuestión personal. Quedou abraiada cando se decatou de que chegou a ver un proxecto de urbanización que contemplaba botar abaixo hai non demasiado tempo. A estación a comprou un promotor de apartamentos e de chalés adosados